Que tal están, señoras e señores? Moi boa noite, benvidos ao En Xogo Traíñas nunha fin de semana das que fan afección en Galicia, co Teresa Herrera, a raíña das probas na Liga Galega, sábado e domingo, coa Liga San Miguel nas nosas terras, primeiro en Moaña o sábado e hoxe nun gran espectáculo o domingo en Cabo da Cruz. Como sempre, poden deixarnos a súa opinión, todo o que queiran dicir, louvar, criticar no noso Twitter, @enxogo_TVG2, e como sempre, imos analizar o que foi a xornada con dous convidados que representan a equipos recén ascendidos e que o están a facer moi ben, e demóstrase esta fin de semana. Un deles é Cabo da Cruz. Ismael Romero, un dos capitáns de Cabo da Cruz, que tal? Moi boa noite. Boas noites. Bueno, noraboa, parabéns. Moitas gracias. Non sei se agardabades dentro de Cabo facer a temporada que estades facendo, cuartos despois da xornada número 11 na Liga San Miguel. Esperábamos non estar nas últimas posicións, pero tampouco esperábamos estar tan arriba. Igual na segunda tanda, sétimos, octavos, igual era o obxectivo máis realista, non? Pero bueno, todo que veña a maiores, benvidos sexa. De momento vai todo rodado para Cabo da Cruz e penso que de momento tamén vai todo rodado para Ares. Recén ascendido na Liga A, Agustín Fernández, que tal? Boa noite. Boa noite. Teresa Herrera parece o voso talismán, outra vez un gran resultado, Sí, pero bueno, estades tendo grandes resultados na Liga. Sí, bueno, esperábamos este ano pois librarnos un poquinho do descenso e, bueno, pelexear esa segunda tanda, pero, bueno, estando como a eles, pois, o se ven as cousas mellor, pois, benvidas seas, non? E o Teresa Herrera, pois, sempre é unha regata especial para nós, porque sabemos que podemos facer cousas bonitas e, bueno, pois, moi contentos polo de hoxe, polo de onte, e, bueno, aí estamos pelexando na Liga. Pois con Agustín e con Ismael imos a comezar vendo o que aconteceu en Galicia, vendo o que aconteceu no Teresa Herrera. Unha das probas máis agardadas da temporada, non sei, Agustín, se tamén unha das probas máis temidas. Sí, bueno, é unha regata que, según o mar que te encontres, sabemos que ali o mar pode pegar duro. É unha regata que se pode sair moi ben, como podes perder moitos puntos, e como non collas a remada, pois podes perder moitísimos puntos e quedarte moi atrás, pero bueno, se acolles ben tamén podes facer grandes cousas, non? O espectáculo das ondas, trasladámonos ata a Coruña. Unha regata Teresa Herrera que tiña o sábado modalidade clasificatoria. Esa clasificatoria onde estaban os equipos da Liga A mesturados cos da Liga B, unha clasificatoria, bueno, unha pincelada do que foi a clasificatoria. Agustín, tamén supoño que viches os resultados, sí. Ismael, pediríamos que vistes, sobre todo, nesa división A, onde a Megrove estivo por diante, non sei se vos sorprendeu, por diante de San Bertolameu na xornada do sábado. Hombre, sorprendeume quizáis a gran diferencia que lle meteu, porque desde o principio marcou moito, o sea, tempos moito mellores que Meira, non sei Meira o que lle puido pasar, pero, bueno, a Megrove esta temporada está facendo moi grandes regatas, e ontes fixo unha gran regata tamén, entonces, pois, hombre, sorprender non sorprende, pero si quizáis esa diferencia dende o principio, pero, bueno, fixo máis veces nesta temporada e vai non facer seguro. Non sei, dende lonxe, Ismael, como estás ver a Liga, porque a proba puntuable era do sábado. Sí. Xogábanse puntos, non só era estar clasificado de cara ao domingo, senón que había puntos en xogo. Bueno, tamén é normal que nunca se este, é dicir, que todos os equipos teñen algún baixón, algunha regata que queres evitar, pero realmente Meira, se quere quedar campeón de Liga, non pode ter moitos traspés así, senón a mellor botaselle encima. Pois que está a 3 puntos, se me equivoco.
e debe ter bastante cuidado. Pois xa o vimos, esa victoria de Amegrove, pero a nos gustaríanos centrarnos en como se vive unha contrarreloxo dende dentro dunha traiñeira, e para iso temos a Agustín, abusamos del, abusamos do voso equipo. Agustín, gustaríame que nos comentases, ímolo ver agora en imaxes, os momentos desa contrarreloxo. Estamos a ver un dos momentos, non sei se de máis nervios, de máis pulsacións, que é o momento da saída. Sí, hombre, eu creo que os momentos, os segundos anteriores á saída, quizáis son os de máis tensión. Unha vez que das 2-3 paradas, os nervios van desaparecendo e te centras un pouquinho en remar. Gustavos, Agustín, Ismael, non ter a referencia dunha traiñeira ao lado, remar en modalidade contrarreloxo? Eu prefiro atopar. Eu penso que todo o mundo... Sí, hombre, é diferente. Según o equipo que teñas, ou non sei, un equipo moi xoven, se non tes a alguén ao lado, pois a veces a cabeza non funciona igual, e eu tamén prefiro a alguén ao lado que a contrarreloxo. Segundo momento, escoitámosche de fondo os, non sei, 500 metros, máis ou menos os 3 minutos de percorrido, comezar a falar da incidencia do vento e das ondas. É o momento no que saídes do abrigo. Exactamente, no momento que saímos da bahía, pois quizáis entre o vento que nos viña de costado e o mar que se empezaba a meter un pouquiño que ven noutra dirección máis do norte, pois aí o bote se move máis, entonces tens que prestar un pouquiño máis atención aos niveis do bote, tirar sempre o mesmo sitio para que non caia o bote, bueno. Terceiro momento que nos gusta destacar, as ceabogas. Son tan importantes, son máis importantes que nunha proba que non é en mar aberto como esta da Coruña? Aquí quizáis dependes moito se tes mar, depende moito das ondas que te veñen, non? Igual unha onda empúxate a proa, podes comer por culpa da onda, ou o piqueiro pode quedar sen agua e non meter, quizáis sí que tes que tener un pouquiño máis de cuidado para non irte da baliza e virar ben. Remate final, últimos 150, 100 metros, sí, hai como chega un desfeito, enteiro... Chega desfeito, sempre pides máis e os remeros o dan. A cabeza di que non, pero bueno, a final sempre podes un pouquiño máis, e o patrón é o que ten que sacalo, non, dos remeiros. Pois o patrón que Agustín, Ares que conseguiu un bo resultado. Imos ver como quedou esa clasificación na Liga A do sábado. Era clasificatoria de cara a finalísima do domingo do Teresa Herrera, pero tamén era puntuable de cara a clasificación xeral da Liga Galega na súa división A. Estes foron os tempos. Amegrove, o mellor tempo, 20 minutos e 24 segundos. A 6 segundos, San Bertolomeu de Meira. A 29 Mugardos, a 44 Ares, a 49 Vilaxoán, a 50 segundos a Pobra, a 1.03 Chapela e a 1.25 a Cabana. E así queda a clasificación da Liga Galega na súa división A. Só era puntuable a xornada do sábado. Así queda, San Bertolomeu 61 puntos, Amegrove 58, recurta un punto Amegrove, 45 Mugardos, Ares achégase a Vilaxoán, Vilaxoán 39, Ares 33, a Pobra ten 22 e vexan como está a pelexa por evitar o descenso directo. Quedan 3 probas para o final, para evitar ese descenso directo. A Cabana ten 15 puntos e Chapela tamén ten 15 puntos. E se a Liga estivo apaixoante, que dicir da Liga B? Unha Liga B que demostra un gran nivel. O ano pasado, Ismael, ti que estiveches na Liga Galega na súa división A, había diferenza entre a A e a B. Case sempre, agás no Teresa Herrera con Ares, os 8 da A estaban por riba dos 9 da B. Este ano, 4 da Liga B metéronse entre os 10 mellores. Isto tamén é importante e interesante de cara ao remo galego. Sí, eu penso que tamén esta temporada é unha circunstancia que, por exemplo, moita xente de outros clubs cambiaron de club, e moita xente que estaba en Chapela, por exemplo, marchou para clubs que estaban na Liga B, entón, claro, iso fai que o nivel da Liga B suba bastante. Vos como percibides dende dentro, Agustín? Sí, é un pouco o que din Ismael, non? Hai clubs que creceron por remeros que viñeron de outros clubs, tamén queiras ou non está a Mecos que descendeu da Liga A e se mantén o bloque, o nivel sempre crece un pouquinho, non? Entonces hai 4 equipos aí que levan anos pelexando e o nivel sempre tende a crecer un pouquinho. E que estamos a ver, Coruxo foi terceira.
hai que dicir que o vento tamén influiu, Sí, hubo uns cambios xusto cando acabou a tanda da B, el empezou a levantarse na nosa manga, hombre. Tamén conta, pero bueno, é o que hai, é o que ten, tamén conta para o resultado, así que... Estamos a ver Coruxo, terceiro mellor tempo, a 15 segundos de Amegrove, Bueu, cuarto mellor tempo, a 22 segundos de Bueu, Perillo, quinto mellor tempo, a 23 de Amegrove. Bo nivel. Sí, a verdade que penso que isto tamén é bo para a Liga, non? Porque que non se vexe que hai dous equipos que están moi ben. Sí, e que hai 4 equipos. Hai un destes que se vai quedar fora do playoff, por exemplo. Sí, tamén se ve que eses 4 equipos parece que están un peldaño por encima do resto da Liga. Parece que hai como un salto bastante importante nesa na puntuación. E bueno, a verdade é que vai ser interesante ver ese playoff, porque non apostaría por ningún. Sí, é difícil. Poñía no titular a revolución dos modestos, realmente este é o que se está a ver. Bueno, estamos a ver como gañou Coruxo na División B, pero Bueu e Perillo, nin máis nin menos, que se meteron en quenda de honra. Este Bueu, que prácticamente estivo a piques de dobrar ao equipo de Rianxo, en definitiva, un gran nivel o que se está a ver na División B, a chegada de Perillo, chegada a meta, Perillo que remaba prácticamente na casa. Rompeu a pica, tivo mala sorte que rompeu a pica e... Bueno, ainda así, meteuse en quenda de honra. Sí. E estamos a ver a chegada do gran triunfador o sábado, que foi o equipo de Coruxo, líder na División B, e que ademais meteu a varios equipos no medio nesa pelexa con Mecos. E que este é o que pode pasar, que hoxe sumas 9 puntos, pero mañán quedaste en 6. Sí, a verdade é que é moi importante ter unha constancia, porque un mal resultado en 2 segundos, 3, podes meter 2 ou 3 equipos polo medio. Pois hai moitas traiñeiras e, de feito, viuse, ímolo ver na clasificación, como se meteron ata 4 equipos en menos de 10 segundos. Esta foi a clasificación final da Liga B. Coruxo, 20 minutos e 39 segundos, Bueu a 7 segundos, Salgado Perillo a 8, Mecos Mondariz a 9. As 4 clasificadas para a final do domingo. Cabo da Cruz quedou máis afastada a 1 minuto, Rianxo a 1.03, Tesantes a 1.04, Esteirana a 1.14 e Vila de Cangas a 1.31. En a clasificación xeral, líder é Mecos Mondariz con 62 puntos, 61 ten Coruxo, 59 Salgado Perillo, 58 Bueu en 4 puntos, 4 equipos, aí hai un salto importante, Cabo da Cruz e Rianxo teñen 30 puntos, Tesantes 25, Esteirana 23 e Vila de Cangas 12 puntos. Digamos, a percepción que hai dende fora deste mundo, non? É que é un deporte un pouquiño de xente, entre comillas, un pouco bruta, que aquí só serve a forza e que non serve nada máis. Sen embargo, para min é un pouquiño diferente, aparte de que a técnica e a psicología é super importante, o que máis conta neste deporte para analizado dende calquer punto de vista é o equipo. Transmite valores que outros deportes de equipo non pode dar. Por exemplo, ti nun deporte de equipo tipo baloncesto, fútbol, así, tes unha persona que sobresae moito da media, que é moi bo, que ten unhas cualidades increíbles e pode solucionarche un partido nun momento determinado. Aquí non. Aquí ou eres unha parte do bloque e formas en conxunto, sumas o teu potencial ao do bote, ou por moi bo que sexas, se non te acoplas ao resto, non che vai a aportar nada. Non vas a ser capaz non de destacar ti, aquí non destaca unha persona sola, aquí sempre destaca o bloque, o equipo. Tuve unha lesión no fútbol que deixar de xogar e empecé a entrenar no club con meu irmán. E bueno, pouco a pouco pois fume enganchando. O ano pasado, por exemplo, non pude remar, estuve en Francia traballando, pero bueno, botaba de menos. O sacrificio que ten despois moitas veces non se ve recompensado, pero outras, cando si a recompensa do que faz, pois a ilusión é moi grande das cousas que faz, dos logros que consigues. Eu penso que é un deporte que cando consigues os logros que buscas e os objetivos
obxectivos que estás buscando, énchete moito. E voltamos a Coruña porque non era puntuable de cara á clasificación da Liga, pero si é unha das bandeiras máis importantes de toda a temporada. Había dúas quendas de 5 equipos, os 10 mellores na clasificatoria, medíanse para ver quen levaba a bandeira, pero sempre, non sei se unha das bandeiras de referencia, Ismael, ou a bandeira de referencia en Galicia. Agora eu penso que é a bandeira de referencia, sí, porque antes había Condesa, había a Xunta de Galicia, que era 2 días tamén, agora é como a única que queda, así, con a 2 xornadas, realmente é moi... É a parte moi bonita, porque é casi das únicas regatas que tes en mar aberto, en Galicia. Realmente o escenario é importante, imponente. Se dan as condicións, é moi bonita. Para mí é unha regata que é preciosa, como se en unhas boas condicións. Só se chovía, bueno... Si, había un pouco de néboa, igual un pouco deslucido. O mar deu espectáculo, nos empezamos moi atrás, sí, aí estamos, a ver, queríache preguntar, esta é a segunda virada. Agustín, estades por detrás de Mugardos, sí, tivemos un primeiro longo moi complicado, collimos 2-3 olas que nos meteron moitísima auga, bueno, conseguimos logo os 2 longos de popa facer moi bons longos, collimos unhas empopadas moi boas e de feito aí se ve que a Mugardos que nos levaba 9 segundos fora, pois conseguimos remontalos e acabar diante deles, non? Sempre se fala que Ares é un equipo especialista neste tipo de campos de regatas, non sei se é certo ou se... Nos en Ares temos unhas condicións de mar sempre... É moi difícil que en Ares este o mar planchado, sempre hai o vento por un lado, o mar por outro, entonces estamos acostumados un pouquiño a remar nestas condicións, sempre nos gusta ir afora a entrenar e coller mar aberto, entonces digamos que nese sentido temos un pouquiño de ventaxa. E logo dependemos moito da técnica e somos máis finos remando e quizáis nos axude a eso tamén. Sí que é moi importante preparalas en mar, porque de nache vale facer moito inverno, moito adestramento, remar en calma todo inverno, escapar do vento, escapar do mal tempo, cando depois chegan regatas así, dá igual o que adestras. Galicia e Terra de Rías, non sei se vos gusta este tipo de condicións. Sí, a min especialmente gustanme máis que as regatas en calma. Bueno, nós tamén tratamos de ir a adestrar a mar aberto, normalmente imos a Ajiño, tratamos de ir por menos un día ou 2 á semana, para tratar de, agora que estamos na CT, pois atopaste moitas regatas con mar aberto e tens que preparalas, pois senón é imposible despois facer unha boa regata. Aí estamos a ver a loita, había 3 da Liga B, como eran Coruxo, Bueu e Perillo, e quedou unha loita entre, por unha parte, Meira e a Megrove para ver quen levaba a bandeira. A Megrove dera un susto o sábado, pero Meira reaccionou o domingo. Si, Meira impoñeu o seu poderío e desde o principio marcou unhas diferencias moi grandes. Ademais, este é un bo test para Meira, tamén para a Megrove, porque para estar no playoff, por exemplo, en Bermeo, hai que remar nunhas condicións parecidas. Similar, normalmente en Bermeo tes un vento máis de costado, porque remas paralelo máis ou menos á costa, e venche máis de costado, pero bueno, ten que traballar neste tipo de mar, senón vai ter complicado. Aí estamos a ver a chegada, había unha segunda pelexa para ver quen era a primeira da Liga B. Estivo a cousa moi axustada entre Perillo e Bueu, a ledicia dos rapaces de Bueu, pero finalmente quen quedou coa terceira posición foi Perillo. Segunda, aí o teñen no podio os rapaces de Amegrove, elevaron a bandeira os de San Bertolameu de Meira. Decepción o sábado, pero gran alegría o domingo. Así quedou a clasificación no Teresa Herrera, San Bertolameu 20 minutos e 55 segundos, a 28 segundos a Megrove, a 1.02 Perillo, a 1.03 Bueu, a 1.25 na quinta posición Ares, Mugardos a 1.26, aí ven esas pequenas loitas que houve en cada unha das quendas ou apertada que estiveron, Coruxo a 1.37, a Pobra a 1.45, Mecos Mondariz a 1.52 e Vilaxoán moi descolgada a 2 minutos e 39 segundos. Ola, moi boas a todos. A semana pasada
falamos da potencia que tregan os remeiros e de como esa potencia se ve afectada pola forza do remeiro, pola súa técnica e tamén polo sincronismo. Hoxe falaremos do sincronismo. Que é o sincronismo? Pois é a capacidade que ten un remeiro para remar acompasado e coordinado con todos os demais. É fundamental que este sincronismo sexa máximo en 3 instantes de cada palada. Primeiro, no punto no que dan a máxima forza, porque se un dos remeiros dá a súa forza máxima un pouco antes que os demais, non conseguirá aplicar toda a súa potencia. Por outra banda, o sincronismo tamén ten que ser absoluto, tanto na entrada, no ataque, cando entran as palas, e no inicio da aplicación da forza, e tamén ao final da palada. Se non existe sincronismo ao inicio e ao final da palada, o que sucede é que a primeira fase de aceleración da trainera se ve reducida. Hai un dato moi importante, ademais, é que se ven os remeiros son máquinas de precisión que repiten cada unha das súas paladas cunha precisión de 2 centésimas, sen embargo son moito máis irregulares á hora de sincronizarse. E o asincronismo que existe ao inicio da palada e ao final pode chegar a ser dunha décima de segundo. E na aplicación da forza máxima chegan a ter desfases de ata 2 décimas de segundo. Nada máis por esta semana. Ata o próximo programa. Como sempre, agradecer as súas aportacións a Xavier. Tires adestrador, Agustín, traballas moito o sincronismo. Hombre, é o ABC do remo, non? Eu creo que... É fácil de conseguir? Hombre, todo o que dicía o vosso compañeiro é bastante difícil, hombre. Empezas porque, polo menos, entrar e sair iguales e logo vas traballando un pouquiño ese momento de forza máxima, aplicalo todos iguais, pero sempre va a haber media décima, pero bueno, é o ABC do remo, e se non vamos todos a bloque, como se di no noso mundo, ese bote, por moito que teñamos un super remeiro, como decía o compañero veces antes, o bote non vai. E que me chama a atención, Samuel, ou Ismael, unha décima de segundo pode provocar unha desaceleración importante no bote. Unha décima de segundo que non é nada. Realmente notas, se metes ti antes, notas que o barco vai duro. É dicir, se ti metes a palada antes que os teus compañeiros, xa o notas. É dicir, non fai falta que ninguén che diga vas antes, que xa ti o mesmo notas. E incluso eu penso que tamén é moi importante non só que entren as palas iguais e salen iguais, sino que o remo vai en paralelo. É dicir, que normalmente a máxima forza faise cando o remo vai perpendicular á embarcación, e aí tamén teñen que ir os remos paralelos, porque senón a forza máxima que falaba o compañeiro pois nunca vai ser igual. E en eso tamén ten moita importancia o labor dos adestradores, porque teñen que poñer as medidas acorde para cada remeiro, ten unha envergadura diferente, eso é moi importante. Moita ciencia ten isto da traiñeira, non é, como dicía outro, simplemente darlle un pau e remar. Moitas grazas, como sempre, a Xavier Alfonso. E para rematar, para pechar o círculo na Liga Galega do seu repaso, tamén imos co que aconteceu nas féminas, coas rapazas que remaron en Boiro. Aproveitaron que había proba na Liga CT, disputaron a penúltima das probas puntuables. E xa é matemático, campeoas as rapazas de San Bertolomeu de Meira. Aínda queda unha proba para o final, pero aí teñen San Bertolomeu de Meira pleno de victorias, pleno de triunfos, volveu a gañar en Cabo da Cruz, por diante de Cabo e da Sociedade Deportiva Tirán, e fíxose con ese título. Agora, quedalle, eu creo que o gran obxectivo é meterse na concha. Conseguiron gañar a Liga Galega, conseguen meterse na Liga Euskotren, queda a concha. Sí, bueno, sempre é a máis bonita, non? Entón, eu penso que na Liga Euskotren é un pouco complicado, pois, bueno, ganala, pero realmente, se se meten na concha, pois suplirían ese aí, bueno. Pois aí teñen primeira San Bertolomeu, segunda Cabo da Cruz, terceira en discordia foi a Sociedade Deportiva Tirán. Ademais, de momento, repetíronse en todas as probas da Liga Feminina, repetíronse estas mesmas posicións. Parabéns, noraboa ás rapazas de San Bertolomeu de Meira.
gusto dá desfrutar da Liga San Miguel aquí en Galicia e, sobre todo, pros remeiros dos clubes galegos. Ismael, sobre todo, porque ides a xuntar prácticamente 3 semanas sen viaxar ao País Vasco, entre o Campeonato de España, dende Guecho ata Zarauz, hai prácticamente 3 semanas que a estas alturas é un respiro moi grande. Si, a verdade que se agradece. De feito, foi un dos motivos polo que non acudimos ao Campeonato de España, para poder principalmente descansar, non só físicamente, sino mentalmente. É difícil estar sempre centrados, entonces, de feito, a semana anterior ao Campeonato de España fixemos en 9 días 5 regatas, eso desgasta non só físicamente, sino psicológicamente. Bom, pois imos a repasar o que aconteceu primeiro en Moaña. Xornada de sábado en Moaña, como sempre unha xornada de sábado que se ve condicionada, mediatizada por esa presenza de Urdaibai na primeira das quendas. Urdaibai que desta volta se viu perxudicada polo vento. Outras veces Agustín axudoulle, sabes, na primeira quenda e gañas a bandeira. Sí, bueno, esta vez é o que ten estar nesa quenda, non? Que sabes que dependes un pouquiño de que as condicións cambien ou non cambien, aparte que prácticamente faz unha contrarreloxio regata tras regata, sempre dependes das condicións do vento, non? Que te favorezcan ou neste caso que os perxudiquen, non? Urdaibai que, bueno, chega con dicilo, super equipo, ven de gañar, Isma, Campeonato de Euskadi, Campeonato de España. Non sei se o veríades como favorito para gañar a Liga ACT, de sair coa mesma puntuación que o resto. Bueno, favorito sería un dos favoritos, xunto con Oriol Ondarribia, ten un nivel moi similar. O que pasa é que o estar con unha sanción altero completamente a competición. Notades que hai desmotivación no seu caso ou...? Non podo saber, non sei. Pero penso que, por exemplo, os sábados ten que ser moi complicado remar en esas condicións. Pasa o mesmo se vas nunha tanda que ten máis nivel que a ti, é dicir, vas ti solo, é difícil. Segunda quenda espectacular as dúas galegas, tanto Cabo como Tirán. Estrategia de Cabo, sair a rachar dende o principio a regata, porque colleste la cabeza no primeiro longo, os 300-400 metros, e non a soltastes. Realmente impresionante o vosso traballo. Bueno, realmente non creo que fose unha estrategia de sair a romper a regata, senón eu penso que a nosa remada pois adaptase un pouquinho mellor a este tipo de evento, este tipo de mar, facemos pouco ritmo, é dicir, creo que íbamos a 35, 36 paladas, este mar non quere moito ritmo, entón eu penso que foi polas circunstancias do mar, do vento, que fomos diante toda a regata. Cabo diante e Tirán, que foi sempre por detrás, pero que fixo de todas das 12 o mellor último longo, co mesmo tempo que Kaiku, fixo 4.49 nese último longo, quedou segunda, só superada por Cabo na súa quenda. Agustín, que orgullo ter a dúas galegas, ademais dúas galegas que tiran de canteira. O exemplo de Cabo... Sí, como aficionado, eu creo que, como remeiro, é un orgullo ter a dúas galegas, ademais, para min, polo menos, me fai moito máis interesante cada día despois da nosa regata, coller o móvil e ver como quedou o Cabo, como quedou Tirán, e máis co espectáculo que están dando, non? Que, ademais, bueno, teño conhecidos ali en Cabo e sempre miro a ver se remouse, non remouse, como quedou, entonces, pois, para min, polo menos, é un orgullo moi grande. E despois, o outro duelo, Orio Ondarribia, outro duelo que está a ser espectacular. Sí, a verdade é que cando sabes en cada regata non sabes moi ben que che vai parar, porque un día gana un, outro día gana outro, é dicir, non hai moitas diferencias entre un equipo e outro, entonces estánse alternando as vitorias. Non sei se percibíades un pouco de desmoralización, dicilo así, en Orio, despois do que está a facer Ondarribia nas últimas 3 semanas, porque Orio comezou moi forte, pero Ondarribia pouco a pouco vaille comendo terreo. Sí, a verdade, cando empezou a Liga parecía que Orio iba a ganar con bastante claridade a Liga, pero bueno, Ondarribia está se vindo a máis, eu penso que agora eu tuve que apostaría por Ondarribia, porque 5 puntos, recordar 5 puntos na ACT en esas posicións, é dicir, entre o primeiro e o segundo é moi difícil, tens que facer un moi mal resultado o teu rival para que ti recuperar eses 5 puntos. Pois imos de Moaña ata o que pasou esta mesma mañá en Cabo da Cruz, e que é o que aconteceu. Centrámonos no que lle pasou ás dúas galegas. Por unha parte, a mala sorte, o infortunio de Tirán, non sei se o puideches ver, Agustín, pero é que... Non o puide ver. Pasoulle absolutamente de todo, Isma, porque foi polo peor carreiro,
e ademais rachou a pica, que non é moi habitual rachar a pica. De feito, aí vemos como estaba Tirán parella con Portugalete e con Astillero, chegou tamén parella a segunda das viradas, pero vexan o que pasou, que poucas veces o lembro. Aí estamos a ver, Adrián que mete a pica e de repente mira, a pica non está. Sí, non sei se houve un peixe que a comeu onde vai dar, que se vai moito por detrás das boias, aí perdeu moitísimo tempo. Isto é algo que pasa poucas veces. Poucas veces. A Perillo tamén lle pasou onte, pero bueno, a ver, nunha virada e con mar así perdes moito tempo, non? Unha virada con esas características climatolóxicas, pois podes perder 4 ou 5 segundos facilmente. Me parece que pasou unha peor virada, porque se foran nas de fora, o vento axuda a facer hacia a boga. E aparte, non é o mesmo saber que vas virar xa sin pica, porque xa o patrón pois fai a maniobra de outro xeito, que se che rompe xusto na virada, entonces aí xa... É que realmente viraron no mesmo tempo que Astillero e saíron da hacia a boga con 12-13 segundos perdidos. Bueno, vemos que gañou Urdaibai a súa quenda e que Tirán colleitou, non foi un bo resultado, a verdade é que todo foron malos condicionantes para a Sociedade Deportiva Tirán, que se recupera. E, se todo foi malo para Tirán, hoxe todo foi bo para Cabo. Algúns dicían, bueno, moi bonito sair na quenda de honra cos grandes, pero case sempre perxudica sair na quenda de honra o terceiro ou cuarto en discordia. Onte a San Xoán, outras veces a Tirán, veste moi atrás e... Si, pasounos a nós en Donostia. Pero hoxe, nin por asomo a Cabo. Non, realmente, xa querer ir nunha tanda, é dicir, unha regata na quenda de honra, eu penso que era hoxe. Remar na casa contra estes equipos é un orgullo, vamos, e todo, que calquer remeiro quere estar aí. E a motivación que tiñemos era, é dicir, se houve un equipo que sofreu hoxe, pois seguramente fomos nós. Porque xa iban 3 minutos de regata e parecía que xa non tiñas aire. Realmente foi desde o principio ir ao límite. Bo, pois, váiase ir ao límite dá seus froitos, porque ao final, terceiro posto en tempos compensados por diante de Kaiku, por diante de Urdaibai. Increíble, Agustín. Sí, bueno, eu sorprendeme. Hoxe sabía que Cabo na casa sempre fai boas regatas. Eu sabía que hoxe, como dicía Ismael, se están na tanda boa, hoxe van a pelear seguro, pero bueno, no que vai de temporada esperaba que estivera no medio da táboa, pelexando na segunda tanda, pero bueno, chegar a gañala e meterse... Non me sorprende, pero non esperaba, non? Están facendo un papel increíble, non? Pois imos ver como está a clasificación, porque depara unha agradable sorpresa para Cabo da Cruz. Así está a Liga San Miguel. Hondarribia primeira 119 puntos, Orio segunda 114, Kaiku terceira 98, Cabo cuarta 71. Portugalete e San Xoán teñen 65 e aí está Tirán, a pesares do tropezón de hoxe, moi pretiño de San Xoán, de Portugalete, mesmo de Cabo, con 63 puntos. 58 ten Ciérvena, 45 Astillero, 39 San Pedro e despois da fin de semana en Galicia, Urdaibai xa está en puntos positivos, ten 13, 12 para Pedreña. Será a vindeira fin de semana esa dobre xornada en Zaraut, na Liga San Miguel. E xa saben, como sempre, nos propoñémoslles que nos den a súa opinión, cal é a súa opción para a mellor traiñeira galega da historia. Houbo quen nos escribiu a ese enderezo de Twitter, @enxogo_teopega2, e nos dixo que a mellor para eles, e ademais non foron poucos, era esta, que imos a ver.
Vai a chegar Cabo da Cruz en primeira posición. Xa temos prácticamente a menos de 50 metros da liña de chegada. Igual baixa dos 19 minutos. Vai a tempo que vai a facer Cabo da Cruz. Vela aí o temos, Xosé Luis Quintas pedíndolle un último esforzo, mantendo os 12 segundos de vantaxe respecto de San Bartolomeu de Meira. Meira e Mecos loitando pola segunda posición. Vai facer a súa chegada a Cabo. Aí temos Cabo, novo campeón galego. Ese é o momento no que lle fan entrega da bandeira do Campeonato Galego de Traiñas a Xosé Luis Quintáns, celebrando con toda a súa tripulación este éxito acadado. Seguro que Ismael lembra esa traiñeira. Sí, a verdade é que é moi ben. De feito, no equipo que remou hoxe había, non sei se 5 ou 6 remeiros que xa estaban nese equipo. Non sei se a consideras a mellor da historia do remo galego. Dende logo, ninguén conseguiu estar 4 anos consecutivos na Concha. Pode facer este ano Tirán. Sí. Home, a verdade é que a mellor traíña galega non sei se foi, pero a mellor traíña que houve en Cabo, posiblemente hasta agora sí que foi. Eses 4 anos foron gloriosos, vamos, para nós foi ganar unha bandeira da ACT, foi cando creo que ganamos o primeiro campeonato galego da nosa historia tamén, quedamos quinto, é dicir, tíamos uns resultados realmente excepcionais, tendo tamén un equipo de canteira como temos agora. Non sei se Agustín ten algunha traiñeira na retina. Hombre, eu gustaba moito a de Perillo dos anos, 2000. Finales dos 90, principios da... Exactamente, sí, quizáis por proximidade ou por, non sei, era a que máis tiña eu en mente, non? Eles tamén foi unha trainera moi competitiva e fixeron, como di el, moi boas regatas e moi boas temporadas, non? Como sempre, moitas opinións para todos os gustos, xa dicimos, manden aí as súas suxerencias que nos las iremos poñendo. Pois imos poñer punto final a esta edición do En Xogo Traíñas, agradecéndolle a súa presenza, a Ismael, noraboa tamén polo feito, e a Agustín, grazas, e noraboa tamén pola temporada, e a todos vostedes emplazándos de cara á vindeira fin de semana, ás 9 o domingo, voltará a estar aquí o En Xogo Traíñas.